Vilagarcía será a sede da 25ª edición dos Xogos Autonómicos de Deportes Minoritarios Special Olympic Galicia, unha competición na que as persoas con discapacidade demostran as súas habilidades en diferentes deportes. Nesta edición participarán 220 atletas de 18 entidades galegas. Aquelas persoas que teñen máis limitacións, tanto motóricas como psíquicas, pero que tamén teñen capacidades. E esas capacidades podémoslas ver o sábado desarrollando as súas actividades. Non é un acto deportivo a usanza, son destrezas, son equilibrios, son objetivos de superación os que se marcan. As modalidades deportivas divídense en competicións individuais e colectivas como tenis de mesa, badminton e tenis, e competicións adaptadas como desplazamentos, tiros de disco, xogos con pelota, equilibrios e bolos. É un proxecto onde a persoa con discapacidade non ten que adaptarse aos medios do deporte, senón que os medios adaptámoslle ás súas necesidades. Esta competición permite facer fincapé na igualdade de oportunidades para as persoas con discapacidade. É unha gran oportunidade de poder demostrarlle á sociedade que tamén son persoas útiles e son persoas con direitos e son persoas con capacidades, con maior ou menor capacidades, pero con capacidades. Esta é a cuarta edición que terá lugar en Vilagarcía grazas ao traballo da asociación con eles e ao apoio do Concello. Dende a Administración destacan a importancia que supón para as persoas con discapacidade participar neste evento. De un día de deporte adaptado, de risas, de xogos, de caras de ilusión cando se elevan as medallas, que é das cousas que máis gustan, que vai a ser un día moi bonito e convidar a todo o mundo a que exista ao pabillón de Fesdega o día 7 de marzo, con unha inauguración que ademais son moi solemnes e moi vistosas. A competición terá lugar ao longo da mañá do sábado. Pola tarde, os competidores, familiares e demais persoas dos centros participantes gozarán con diferentes actividades de ocio.